Ben, boas tardes, boas noites. Benvidos e benvidas a esta sesión extraordinaria que ten como obxecto principal a aprobación do POS e a aprobación tamén dunha transferencia de crédito que temos aquí como proposto pleno. Por lo tanto, o primeiro punto na orden do día é a aprobación do POS. Tenemos unha proposta que xa coñecen. Algo máis? E así para mí como si... Todo ben, non? Non hai que probar de urgencia. No, vale, perfecto. A proposta do POS que se trata de dedicar no que a partida do gasto 2023 dedicada toda a gasto corrente, como xa viñemos facendo os últimos anos, e, bueno, ahora xa está a partida incluso contemplada nos ingresos e, por tanto, temos que seguir facendo así hasta que o modifiquemos, se decide modificar, non? Teremos na achega 2022 un proxecto, era obligatorio ter un proxecto nesa partida, salvo para aqueles concellos que teñen un gran endeudamento que podrían dedicar a outras cousas, pero no noso concello presenta este proxecto que é a pasarela peonil na Mercé, que, bueno, ven a solucionar un problema, bueno, de circulación peonil, de mobilidade, e tamén, pensando un pouco no Camiño de Santiago. O Camiño de Santiago que ven sale donde está o cruceiro de Mercé, ven pegado á beira do mar e sube hacia arriba, e ali era obrigado cruzar a estrada en dúas ocasións para poder incorporarse ao Camiño Real. Prevendo que o Camiño vaya máis e a afluencia de peregrinos e peregrinas esa maior nos próximos anos, era algo que preocupaba moitísimo, e, polo tanto, a proposta foi esta pasarela peonil que, bueno, está pendente de ser aprobada ainda pola AXI, ainda que sí foi presentada a Conselleira de Infraestructuras, que, bueno, a entregou aos técnicos e nós ahora solicitamos o seu permiso. Non hubo posibilidade de que fora financiada directamente pola Consellería, pero, bueno, tampouco nos preocupa demasiado porque se hai financiamento hai outros tramos para mellorar a mobilidade e a accesibilidade na zona da Mercé e da Ribeiriña, e que, por suposto, estamos dispostos e dispostas a preparar o proxecto necesario. Despois, se dedica a parte que hai para, que son unha pequena cantidade para minorar crédito, creo que son 4.000 euros, e no plan complementario volve ir a mesma obra que o ano pasado, que non temos realmente intención de que se execute no POS, pero é un proxecto que temos aí preparado, e, como saben, os proxectos do plan complementario se decide no momento que se coñece a chega, se mantén o que está presentado, se presenta outro, ou incluso se nos permiten dedicar ao gasto corrente como foi o último ano. Esperemos que exista esa posibilidade para poder decidir con liberdade. En todo caso, un proxecto que estuvo pendente do permiso de urbanismo e de costas, que chegou, creo que no mes de xaneiro ou decembro, e ahora está pendente de que firmen autorización de servidumbre aos veciños e veciñas por onde vai necesario que atravese a rede de saneamento. En todo caso, a intención deste goberno é executalo o antes posible. Ten a palabra o Partido Socialista. Boas noites. Nos vamos Un momento, sempre se me esquecía algo, efectivamente. Disculpar a presencia de Charo Varela, que non pudo existir por problemas de saúde, e que esperemos que se mellore. Ten a palabra agora sí o portavoz do PSOE. Bueno, pois nada, boas noites. Vamos a votar a favor, como xa vimos facendo nos últimos anos. O sea que, por ahora, nada máis. Oinega. Xavier. Ola, boa noite a todos e a todas. Ben, nós imos votar a favor tamén, xa que, por exemplo, o proxecto pionilo que é da Mercé, é moi necesario para evitar, como dixo o alcalde, atravesar en varios treitos o que sería a C305 debido aos problemas de mobilidade e accesibilidade que hai, para evitar eses riscos, non? E debido a toda esa alta cantidade de xente que día a día cada vez circula máis por aí e camiña máis. Entón, eu considero que é unha pasarela que xa debería estar feita xa hai moito tempo, porque menos mal que non houve ningún accidente, ningún momento, nin atropelos, pero podría chegar a ser un dos puntos negros nesa estrada. Moitas gracias, nada máis. O Partido Popular. Bien, buenas noches. Nosotros tamén vamos a votar a favor de la propuesta del POS. Si non hai nada máis que debatir, procedemos entonces a votación. Votos a favor. Apróbase por unidade dos presentes, que somos 2 menos do habitual. 11.
E pasamos ao segundo punto do orde do día, que é o post-social, e que lle vou ceder a palabra a concelleira de Servicios Sociais para que fague a presentación e nos explique a que vai dedicado. Ten a palabra. Boa noite. No post-social imos presentar, como ano pasado, 3 programas. Dous deles, pois, o obxectivo é cubrir as necesidades máis básicas, como pode ser de alimentación e de vivenda, e vai, sobre todo, centrados para persoas con problemas de inclusión social. E despois hai outro programa, que sería o que é o comedor sobre rodas, que vai orientado a aquelas persoas dependentes, sobre todo para facilitar de que estén moito máis tempo pois na súa vivenda ou no seu contorno, non? A totalidade, o importe total son de 73.278 euros, do cales a aportación da Diputación son 57.391 e a achega do Concello sería de 15.887. Son programas para nós importantísimos dentro de servicios sociais e como pode ser, por exemplo, un que é reparto de alimentos, que nós lle chamamos a cesta da compra, non só sirve para aquelas persoas que non teñen ningún tipo de recurso, sino tamén como apoio para persoas que están participando en outros programas ou nun plan de intervención. A vivenda de emerxencia, é dicir que é un recurso habitacional temporal que neste momento nos contamos xa no Concello con 3 vivendas de emerxencia onde hai 10 persoas, 3 delas son menores e que esta concretamente pois vai a financiarse a vivenda que temos en alugueiro. E o comedor sobre rodas pois vemos que é un programa que está funcionando moi ben porque aparte é unha liña quente que quer decir que levan o que é o servizo de catering todos os días, que non só sirve pois para que teñan aquelas persoas que non poden cociñar por diversos motivos unha alimentación equilibrada e aceitada, sino tamén pois para ter un control desas persoas como está o seu estado de saúde. Partido Socialista. Nada, nos, por suposto, vamos a votar a favor ao plan social. Partido Popular. Nosotros igual votaremos a favor da propuesta presentada. Ben, pois procedemos a votación. Votos a favor. Aprobarse por unidade, 11 votos total. E pasamos ao punto terceiro. Deixemos un segundo. Que é a aprobación provisional do crédito extraordinario 1/2023. Que, bueno, teñen aí na documentación, poden ver que se trata de dúas aplicacións orzamentarias que se ven aminoradas a 433, programa de gasto 433-22614, que é de desenvolvemento empresarial, 40.000 euros, que está previsto para organización, actividades, cursos e demais, e se utiliza este crédito de 40.000 euros xunto con outro que ven de desenvolvemento empresarial tamén para reunións, conferencias e cursos, que se ve aminorado pois en 7.000. Aí todavía quedará partida e se consigue por un total de 47.311,81 que son para financiar as obras de mellora de accesibilidade do Centro Sociocultural da Ribeirinha. Ten a palabra o Partido Socialista. Ou quere... Bueno, sí. Sí, no, vamos a votar a favor. Polo BNG? Xavier? Sí, nós evidentemente imos votar a favor, xa que se trata pois dunha necesidade para a xente dali do que é da zona ribeirinha pois para poder acceder ao centro sociocultural e ao mesmo tempo pois unha reforma pois que consiste nunha mellora tamén no que é da propia contorna do que eran as antigas pistas polideportivas, non? Non, ben nada. Imos votar a Partido favor. Popular. Nosotros tamén votamos a favor da propuesta presentada. Ben, pois non habendo máis debate, procedemos a votación. Votos a favor. A por a seguridade tamén. E con isto, pois, levantamos a sesión. Moitas gracias e boas noites.